dotar dunhas obras na Praia da Torre en concreto dos baños adaptados para que a partir deste verán se disfrute na Praia da Torre deste equipamento que non tiña, non? Xunto a isto, dentro do mesmo paquete de actuación, realizarase tamén unhas tarefas de mantemento da ponte sobre o río Té, da ponte Peonil sobre o río Té, e máis doutra ponte de madeira, dándolle un tratamento que permita garantir de alguma maneira o seu uso durante 5 ou 6 anos máis, sin necesidade de outra intervención, non é un tratamento protector da madeira. As obras, orzamentadas en aproximadamente 30.000 euros e financiadas con cargo a unha subvención da Deputación, estarán rematadas de cara ao verán. No verán estaríamos xa en disposición de ter realizado esta obra, é unha obra evidentemente pequena, sí que o importe roldou aproximadamente os 30.000 euros, sobre todo destinado, xa digo, é un material caro o que permitirá mellorar o paso e eliminar tamén algún verdín que ten neste momento a ponte Peonil, e máis tamén disfrutar dese novo equipamento, deses baños adaptados no areal da Torre. Esta actuación vense sumar a que xa foi acometida en Tanxil co obxectivo de favorecer a accesibilidade nestes dous areais.